Galicia desde o Estadio de Riazor, onde en poucos minutos vai comezar un encontro histórico polo que supón para o Deportivo Coruñés e para o fútbol galego en xeral. O primeiro encontro en competición europea no Estadio Coruñés, a primeira eliminatoria da Copa da UEFA, e despois de que en terras danesas hai 2 semanas o Aalborg, que vai xogar á esquerda das súas imaxes, xa están os equipos no terreo de xogo, conseguira unha victoria por 1-0 nunhas condicións entón infernais de meteoroloxía e fronte a un Deportivo que tivo moitas ocasións pero que non puido culminar. Vai comezar o encontro que xa aliñacións decididas por parte dos dous equipos. No Deportivo van estar inicialmente Liaño, Boro, Nando, Rivera, Djukic, Donato, López Rekarte, Manjarín, Claudio, Fran e Bebeto. Na suplencia, Mariano, o porteiro Alex, Xosé Ramón, Marcos Vales e Pedro Riesco. Comezou xa o partido e, mentres tanto, dicirlles que a aliñación do Aalborg é a seguinte. Na portería está Gil, xogadores de campo Thomsen, Boye, Dissing, Torst, o autor do gol, o número 5 no partido de ida, Facius, Simonsen, Pedersen, Andersen, Rasmussen e Jessen. Na suplencia están o porteiro Jorgensen e xogadores de campo nixeriano Ezeuko, Christensen, Rasmussen e Jord. A novidade máis destacada, pero no senso negativo para o Deportivo, é a ausencia de Mauro Silva. Despois dun golpe que recibiu o pasado sábado no Sánchez Pizjuán fronte ao Sevilla, era dúbida, hoxe fixéronlle unha proba minutos antes de que comezara o partido. O brasileiro non a superou e non está sequera entre os suplentes. Así pois, entrou no equipo inicial Manjarín, que en principio ia ocupar unha posición no banquiño xunto con Arsenio Iglesias. Arbitra un galés, outro británico, porque lembren que en Aalborg pitara un escocés. Trátase de John Joyce, de País de Gales, 44 anos, é o noveno ano como internacional e nunca lle pitara anteriormente en competición europea a equipos españois. Auxíliano os tamén galeses Martin Evans e Neil Morgan. O cuarto árbitro, delegado da UEFA, son dúas persoas, eses dous homes son de nacionalidade holandesa. Non hai cheo como era de agardar en Riazor, non sei se chegaremos sequera aos tres cuartos de entrada. A pé de campo está Óscar Benito. Óscar, coñezamos a túa opinión, estás a pé de campo, ademais hoxe con normas especiais da UEFA moi ríxidas respecto a que os comentaristas que están ao borde do terreo de xogo non poden estar no centro. Así estamos aquí detrás da portería na que o Deportivo ten que atacar e conseguir eses goles para conseguir a clasificación. Estamos os informadores de prensa, de radios, fotógrafos, tamén en definitiva, todo lo que leve un micrófono ten que estar detrás das porterías. Vai ser complicado desde aquí pulsar ese clima que se vive nos bancos, todo o que rodea o partido, pero tentaremos dar algúns datos de interese ao longo do partido. Gracias, Óscar. Aí está o córner que lanza Bebeto. O envío que salva Pedersen e o acoso do Deportivo. De novo Bebeto, outro dos grandes ausentes no partido de ida. Fran. Envío sobre Bebeto, non se apercibiu. E controla a defensa do Aalborg. Balón saque de portería. Minuto 2 e medio. Primeiro tempo. Volta da primeira eliminatoria da Copa da UEFA. O Deportivo ten que remontar ese gol que conseguira Torst na segunda parte en Dinamarca. Lembren que é un resultado, aínda que curto para o conxunto danés, é moi perigoso porque hai que lembrar ese valor dobre dos goles en campo contrario en caso de empate nos goles da eliminatoria. É dicir, que un gol dos daneses daría lugar, obrigaría a que o Deportivo conseguira tres goles polo menos. Un Deportivo que está causando unha gran impresión, está comenzando a Liga de xeito fenomenal, imbatido, sen encaixar ningún gol, nos postos de arriba con 6 puntos, dous positivos. Aínda que no partido do pasado sábado no Sánchez Pizjuán moitos criticaron a escasez de ambición do equipo de Arsenio cando o Sevilla quedara con 10 homes pola expulsión de Unzué. Houbo falta de Fran, segundo estima John Joyce, e balón para o Aalborg. O equipo danés mostrara moitísima forza física no partido de ida. Son homes moi xóvenes, pero que teñen grandes condicións, pelexan constantemente. As súas carencias refírense sobre todo ao aspecto técnico, pero esa preparación física, esa loita constante no terreo de xogo pode dificultar moito. os ataques do Deportivo, que está a xogar co mesmo equipo que acabou o partido en Sevilla, porque a pesar de que Bebeto tamén está inicialmente, claro, no Sánchez Pizjuán fora sustituído Bebeto por Manjarín. En todo caso está en punta o brasileiro, acompañado do propio Manjarín, e Claudio, que se sitúa emparellado co número 3, que desde que comezou o partido, Boye, está co xogador valenciano. O fútbol no centro campo, o control para o Aalborg, e aí estaba Jensen, o balón para Thomsen, aí estaba Facius, e cortou Rivera. Donato. A falta foi de Rasmussen. O comentario xeral entre os xogadores e o corpo técnico do Deportivo ao coñecer a designación do árbitro galés é de que podría ocurrir un pouco o do partido de ida. Son árbitros británicos que son máis permisivos do habitual con respecto a árbitros, por exemplo, latinos, no aspecto da dureza, pero que tamén pasan por alto en moitas ocasións accións nas áreas dos equipos. Aí está de novo o ataque do Deportivo, o control era de Manjarín, pero sen consecuencias. Nando sobre Bebeto, o envío de Bebeto con moita intención, pero foi ben adivinada polo noruegués Gil. A primeira ocasión de proximidade sobre a portería danesa, minuto 5 e medio. E Gil detivo o envío de Bebeto. Está a xogar outro equipo español en competición europea nestes intres, o Atlético de Madrid, tamén na UEFA contra o Jer escocés. Atención ao centro. A chegada foi de Claudio e a parada de Gil. Aí pode ter as súas oportunidades o Deportivo, sorprendendo con rapidez polas alas o equipo danés. Observen a Fran, o centro, chega Claudio e axilísimo o porteiro do Aalborg. En todo caso tamén é importantísimo manter a concentración plena, non cometer erros e sobre todo manter ben as posicións no terreo de xogo. E os daneses o que lles preocupaba, segundo palabras do seu adestrador, de Paul Erik Andresen, é que o Deportivo non marque nos primeiros 20 minutos, nos que o adestrador danés agardaba un acoso insistente do equipo galego. Cortou Donato, Bebeto a parede, pero intercepta Boye. O balón para o Aalborg. Donato envía por liña de banda. Minuto 7 segundos do primeiro tempo. E obsérvase que o Aalborg xoga prácticamente igual que o fixo no primeiro encontro. Está como home máis adiantado o número 9, Erik Bo Andersen. Un pouco máis atrás o número 4, Dissing, actuando como media punta. E logo unha liña de centrocampo con 4 homes, mentres atrás actúan outros 4 defensores. O balón é de Rivera sobre Boro. Balón para Bebeto. Trataba de combinar con Manjarín, corta Torst. E Yuki. Envío de Rasmussen, corta Boro. A verdade é que se aprecia pouco ambiente, pouca motivación nas bancadas neste partido, que polo de agora domina o Deportivo. Atención a Bebeto. Aí está Fran, e o remate de Fran por riba da portería de Gil. Estamos asistindo a un calco, a unha especie de repetición do partido de ida, cando nos primeiros minutos o Deportivo dominou por completo, creou moitísimas ocasións de gol, ademais bastante claras nalgúns casos, pero non logrou perforar a portería do excelente guardameta Gil, internacional polo seu país, Noruega, e un dos profesionais do equipo. Tan só tres homes se adican por completo ao fútbol, que son o porteiro Gil, o noruegués, e dous homes que están hoxe na suplencia, o nixeriano Ezeuko, o número 12, e Peter Rasmussen, o 14, que é un gran centrocampista internacional danés que non xogou no partido de ida por atoparse lesionado. Hoxe tamén tiña molestias e non puido actuar. Envío longo sobre Andersen e detén perfectamente Liaño. Rivera, a liña defensiva do Deportivo estáse mostrando inexpugnable. Como lles comentaba anteriormente, na Liga aínda non encaixou ningún gol, é o único equipo en primeira que non leva encaixado ningún tanto nos catro partidos disputados e ademais está dando unha imaxe de solidez, de colocación excelentes, como puideron comprobar todos vostedes nos encontros que transmitiu ata agora a Televisión de Galicia. Aí está a pelexa de Claudio dentro da área con Boye e os apretos para os daneses. Estamos no minuto 10. Cúmplese nestes intres. Segue o empate a 0 en Riazor entre o Deportivo e o Aalborg. Un gol de Renda favorable aos daneses do partido de ida xogado hai 2 semanas en Dinamarca. A inclusión de Bebeto é outro tema que preocupaba e moito o adestrador danés, que no primeiro encontro, no disputado en Aalborg, viu a un Deportivo mermado respecto ao auténtico potencial do cadro de Arsenio. Entón faltaron os dous xogadores brasileiros, estábamos en plena polémica pola sanción, polo famoso expediente. Entón actuara Claudio con Manjarín en punta. Respecto a aquel equipo, as novidades son que Xosé Ramón está no banquiño, mentres en Dinamarca xogou como titular. Paco, que estivera titular naquel encontro, hoxe foi o descartado por Arsenio. Non está sequera vestido no banquiño. O Aalborg presenta os mesmos 11 que xogaron inicialmente fronte ao Deportivo. O balón para Donato. Lo dominaba con Fran, pero interceptou Facius Andersen. El balón para López Recarte, que cambia sobre a posición de Fran. Excelente o envío de López Recarte. Nando. Envío a Claudio, parede con Fran, pero saiulle unha especie de autopase. O centro é de Claudio, trata de chegar Manjarín. Corta o defensa Boye. Enviando a córner. O saque de esquina do Deportivo, que en principio está actuando de xeito positivo nunha cuestión de que non está precipitando, non está apurando en exceso as accións, queda moito partido. Un gol xa equilibraría xa inicialmente a eliminatoria. E sobre todo é importantísimo manter a propia a cero e que os daneses non marquen. O control de Nando. Observen como tan só en punta Andersen, o número 9, por parte do Aalborg. O que presumía Arsenio Iglesias, que os daneses ían a acumular homes, formando xa unha primeira línea de contención no centro do campo e despois en defensa. Yuki. O que sí se observa é que ese repliegue de liñas do Aalborg propicia un maior adiantamento dos laterais, dos chamados carrileiros, López Recarte e Nando. Boro sobre Nando. Fran. A combinación con Bebeto. Pero agora o envío de Rasmussen sobre Facius e Jessen. Balón para Dissing, pero perfecta anticipación de Jukic. O contraataque de Nando. O centro sobre Bebeto excesivamente longo para Thomas Gill. O que hai que apreciar é que o que lles comentaba anteriormente, esas características do árbitro galés, que pode ser permisivo co xogo duro, cos accións de choque, de moito contacto. O positivo é que os daneses non son xogadores violentos, que empreguen marrullerías. En ese senso, pois sí, é oportuno que o árbitro sexa galés. Cando ataca de novo o Deportivo, que controlaba Manjarín, pero presionan moi ben os daneses. A súa preparación física propicia que teñan facultades, que estén moi enriba da xogada, que non teña polo de agora, salvo nesas dúas ocasións anteriores, o 3 do Deportivo, Non está xogando cómodo nas combinacións o Deportivo. Houbo falta sobre Donato. Estamos no minuto 14 e poucos segundos. Vexan a repetición. A falta foi de Andersen. E balón en poder do equipo galego. Claudio. Impugna sempre con Torst. O número 5 danés, o que marcara o gol naquel espléndido lanzamento de falta no partido de ida. Envío de Nando sobre Fran. Non hai falta, segundo estima Joy. E sacará o Aalborg. Óscar, o que comentaba anteriormente era de que non parece haber esa calor que era previsible por parte do público, polo menos xa en canto a asistencia a Riazor. Sí, en certa medida é ata lóxico, pensando que os socios ten que pagar cantidades en certo modo abusivas para ver este partido. O día do clube decretado por Augusto César Andeiro, bueno, non exactamente día do clube, porque os socios terán que pagar en todos os encontros de competicións europeas e tamén da Copa do Rei, salvo os que compren unha acción máis das que tiveron que comprar xa en su día para obter un asento neste estadio de Riazor. Así pois, estas cantidades de diñeiro quizáis botaron atrás a moita xente que preferiu quedar en casa a ver o partido pola televisión de Galicia. Efectivamente, en todo caso, un partido, como dicía ao principio, con moita carga de historia. Lembren, bueno, na primeira Copa da UEFA o Celta, o outro equipo galego máis representativo, participara nesa primeira edición alá en 1971, entón fora eliminado polo Aberdeen, pero esta é a primeira vez en que o Deportivo participa en Copa Europea, en competicións europeas, e que había agardar un maior apoio e presencia do público en Riazor. En todo caso, son os xogadores os encargados de pasar a eliminatoria e de superar a este Aalborg, que polo de agora está defendendo con orden, pero que en ataque estáse mostrando prácticamente inoperante. Dicíalles tamén que ese apoio do público xa en Aalborg tiveron a ocasión de comprobalo a través da televisión de Galicia, houbo aproximadamente uns 70, 80 afeccionados tan só galegos, e hoxe aquí en Riazor hai uns 100 daneses que acompañaron o equipo, que xa están na cidade coruñesa desde o pasado domingo e que emprenderán voo mañá, voo charter cara a Aalborg mañá á tarde. E o que máis os sorprendía era o cambio de meteoroloxía respecto a como foi o encontro da ida e o excelente tempo que está existindo hoxe en toda Galicia. O balón para Yuki. Con Boro. Aí está Bebeto. En moitas ocasións ten que retrasar a súa posición para coller o balón en boas condicións. A anticipación da defensa sobre Manjarín, recupera o Deportivo, atención Bebeto, e o tiro do brasileiro a rentes do pao dereito de Tomás Gil. Tamén é outra cuestión a aproveitar polo conxunto deportivista esas carencias técnicas dos daneses. Cando presiona o Deportivo perden moitos balóns. Xa no primeiro encontro pudemos comprobar como cando estaban apurados despexaban o balón contundentemente cara Caja de Madrid ofrécelles esta repetición. Iso é outra faceta importante para que o Aalborg non teña o balón no seu poder, que domine territorialmente o Deportivo e que o balón ronde especialmente o terreo danés. Agora enviou Liaño sobre López Recarte. Chegou antes Facius, pero non puido recoller o xogador do Aalborg. Estamos no minuto 18, primeiro tempo. Deportivo 0, Aalborg 0. No partido de volta, primeira eliminatoria da Copa da UEFA. O envío foi de Boro. Non puido controlar nesta ocasión Claudio. E o saque para os daneses, que desde o principio está a saber como non se entregan con ningunha prisa. Con ningunha presa, están con lentitude. Teñen o resultado do partido de ida a favor. E o tempo, neste caso, corre tamén ao seu favor. Recuperou Fran. O balón é para Nando. Vía mal. E recolle Facius. Atención a Bebeto. Pode chegar o primeiro gol do Deportivo. E efectivamente, gol de Bebeto. Minuto 19 do primeiro tempo. E o conxunto coruñés iguala a eliminatoria. Presionou o equipo deportivista aos daneses, tiveron moitas complicacións os xogadores do Aalborg para sacar o balón xogado. E o oportunismo, a habilidade e a colocación de Bebeto, porque presten atención na repetición o seu remate. Como engaña totalmente o porteiro, envía coa parte exterior, dándolle o efecto Caja de Madrid preciso ao balón. Ofrécelle la repetición deste gol. E vexan a explicación gráfica da xogada. Como recupera Bebeto, posición correcta totalmente. E bate a Gil. Agora xa minuto 19 e medio. O 1-0 para o Deportivo. A esperanza que se abre de par en par para o conxunto galego de cara a eliminar a este conxunto do Aalborg. Mentres vemos a alegría de Bebeto, que marca así o seu primeiro gol co Deportivo nesta tempada. Debutou na Liga o pasado sábado no Sánchez Pizjuán fronte ao Sevilla. Non conseguiu marcar, pero hoxe abre a conta do equipo deportivista. Un home en todo caso sempre importantísimo e creo que clave para este Deportivo. E os números hai que remitirse aos da tempada pasada. O envío foi do porteiro Gil. Sacará o Deportivo, agora sí parece despertar un pouco a afección. Aí teñen a un sector das bancadas e de novo acosando o Deportivo. Balón para Claudio. O xogo estáse desenvolvendo case totalmente no campo dos daneses. Continúa Claudio, acosado por Boye. Agora chegou Jensen. E sacará de portería o Aalborg. O Aalborg participa por cuarta vez nesta campaña en competicións europeas. Anteriormente fixo en tres ocasións na Recopa, pero en todas elas caeu eliminado na primeira rolda. A última vez foi no ano 87, cando xogou co Hajduk Split, entón yugoslavo. E de aquel ano, do 87, continúan neste equipo catro homes, os números 3, 4 e 5, Boye, Dissing e Torst, e o número 7, Simonsen. Pouca experiencia europea nun equipo, como lle dicía, moi novo, que ten unha media de idade en torno aos 23 anos. Malo envío de Boye, recupera Fran, o centro para Bebeto. Vai chegar o brasileiro. O centro. Trataba de rematar Claudio, pero anticipouse Boye. Pero de novo balón para o Deportivo. Fran. O envío sobre Manjarín. Combinaba con Fran, pero o corte foi de Simonsen. O dominio total do conxunto coruñés, estáse a ver unha gran superioridade fronte a un Aalborg que agora comete falta por mediación de Thomsen sobre Fran. O adiantamento de liñas do Deportivo, hoxe con eses puntas como Bebeto, como Claudio, como Manjarín, homes claramente de vocación ofensiva, co apoio de Fran, que está tamén bastante adiantado, dá lugar a que xa prácticamente non teñan saído da súa área os xogadores daneses. Está xunto ao balón Bebeto, un pouco máis atrás López Recarte, que é o que lanza con potencia e petou na barreira. Nando, atrás sobre Rivera. Observen como todos os xogadores do Aalborg están preto da súa área. O envío foi de Boro. Recolle Recarte e non pode chegar Bebeto. Por liña de fondo, perdeuse. Estamos no minuto 23 e medio. Victoria momentánea do Deportivo por 1-0. O gol conseguido por Bebeto no minuto 19. Óscar, imagino que no público, bueno, a pesar da túa posición aí detrás, a carón da portería dos daneses, pois iso que falaba anteriormente de que despertou un tanto e espabilou un tanto despois do gol de Bebeto. Despertou efectivamente que este gol era importantísimo. Toda a semana viuse comentando a necesidade de marcar pronto, aínda que eso sí, e tal e como falabas ti, sen precipitacións, pero importantísimo este tanto primeiro para despertar ao propio equipo e para dar eses ánimos necesarios e tamén para o público, Un público que o que acudiu aquí a Riazor efectivamente está a animar o seu equipo, confiado nesta eliminación do conxunto danés. Houbo clara falta sobre Donato, mentres vai ser atendido polos cuidadores do Aalborg, o número 4, Dissing, o home que fai moitas veces funcións de enlace entre o centro do campo e o ataque. E mentres aí está dialogando Donato, que foi o home que recibiu a falta, a acción anterior, con John Joyce, o colexiado galés. Aí teñen vostedes, remata este ano a súa vida deportiva como colexiado. E o banquiño do conxunto galego. Donato sobre Fran. Envío a Nando, pero Jensen desvía e sacará de banda o Deportivo. Polo de agora non está a ter case ningunha complicación o conxunto galego fronte ao Aalborg, mentres que agora indica o colexiado saque de portería despois da pugna de Claudio coa defensa. En calquera caso é un clásico partido no que hai dominio territorial, creáronse ocasións, o equipo contrario non se aproxima prácticamente á portería propia, pero hai que lembrar sempre que na competición europea os goles en campo contrario son importantísimos. Agora mesmo a eliminatoria igualada, con resultado global de empate a un gol. E o equipo do Aalborg que mantén o esquema inicial de xogo a pesar dese gol encaixado. Co número 9 Andersen tan só en punta, del encárgase habitualmente Rivera cando vai pola demarcación de Boro, o propio xogador Boro, ex valencianista, nesa defensa zonal do Deportivo, que tan bo resultado lle está a dar a Arsenio Iglesias. Agora anticipase Yuki, chega Boro, e vantaxe para Rivera. O corte de Bolle, recupera Fran. Vaise de Thompson. Bueno, aquí temos unha clara mostra desa permisividade que comentábamos do galés, porque esa podía ser unha acción clara de cartón amarelo. Observen a preciosa acción de Fran, a habilidade e a non menos preciosa imaxe desa cámara superlenta da Televisión de Galicia que nos ofrecía o realizador Jorge Malvar. A falta para o Deportivo. Franco balón. Precioso autopase sobre Thompson. O colexiado galés indica que non houbo falta. Sí, e tamén por esa protesta que fixo o capitán do Deportivo. Aí está a repetición da xogada. Bueno, Fran parece exagerar un tanto a caída, pero en calquera caso o que sí hai que agardar é que o árbitro non faga, bueno, como estamos vendo nas primeiras xornadas de Liga en España, na primeira división, na que se está sendo especialmente ríxido e estricto na sanción e na amoestación por protestas, e non así en accións duras. Sacará o Deportivo. Estamos no minuto 28, primeiro tempo. Gaña o conxunto deportivista por 1-0 o Aalborg. O gol de Bebeto no minuto 19. Aí está o ataque do conxunto galego. Era Manjarín o que trataba de controlar, acosado por un defensa, pero o árbitro indica saque de portería. Despois dese gol de Bebeto, que sí parece existir unha certa relaxación, xa se conseguiu ese primeiro obxectivo, por así dicilo, de igualar a eliminatoria, xa non é o agobio, a obsesión por igualar o tanteo, e hai ese certo acomodo, pero sempre co dominio do partido por parte do equipo de Arsenal. E continúa a inoperancia total en ataque do Aalborg, que está mostrando moitísima animosidade, xogadores con moitas ganas, moito afán, pero inferiores técnicamente o Deportivo. Fran sobre Nando, pero despexa Jensen. Balón sobre Manjarín, chega Nando, e despexe do capitán Simonsen. O número 7. E defensa libre. Atención a Claudio, pero despexa Jensen, o número 11. Aí teñen a Claudio emparellado con el sempre ese número 5, Torst, que foi o autor do gol en terras danesas. O centro, trataba de chegar Bebeto, pero en moitas dificultades non puido rematar ben e dirixir a súa acción. Imos chegar pronto, en poucos segundos, a primeira media hora de partido. O Aalborg está agora mesmo na cuarta posición na táboa da Superliga, que chaman en Dinamarca a máxima categoría do fútbol. Tan só son 10 equipos os que participan nesa máxima categoría. Está cuarto con 9 puntos a 5 do líder, o Silkeborg. O máximo goleador do equipo é o número 9, Erik Bo Andersen, que leva 3 tantos en 7 partidos. Ese home que pugna con Yuki. Excelente, como case sempre, ou como sempre pódese dicir, o libre serbio, o Deportivo, que en cada partido dá leccións de colocación, de precisión e de elegancia. A falta agora foi de Claudio, segundo estima John Joy, en la que sacou rapidamente o Aalborg. Hai que repetir, está chamando a Claudio Joy. E agardemos que non haxa cartón amarelo. Está dialogando. Pero bueno, Óscar, corrobórame se non, o que sí estamos apreciando é que o estilo británico na permisividade nas accións e tamén no diálogo, algo que ao mellor moitos árbitros en España poderían aprender. É dicir, antes do castigo do cartón, desa rixidez nas sancións, pois hai sempre un diálogo no xogador a ser amoestado. Sí, así é, o que vendo este arbitraxe está a ver o refrexo dos encontros da Liga Inglesa e tamén todo o que se poida ver do fútbol das Illas Británicas. É o mesmo arbitraxe, co diálogo continuo cos xogadores, permisividade, como nesta acción, que aquí en España sería seguramente un cartón amarelo, bueno, contemporizando e tamén un bo arbitraxe nese aspecto que comentábamos do diálogo cos xogadores en todo momento. Sí, aínda que estamos a ver a indignación, o alporizamento de Arsenio. A falta foi do número 10 de Rasmussen sobre Bebeto. E agora acción sen consecuencias. En calquera caso tamén a acción aí era de Torst. E observen a falta sobre o brasileiro. Mentres Arsenio non parece estar contento con esa contemporización por parte do colexiado galés. Importante ese diálogo sempre nas accións que non son especialmente punibles, pero tamén hai situacións, entradas duras que si deben ser castigadas. Antes tamén foi perdoado un xogador danés por unha clara falta, por un claro agarrón. Minuto 32. Segue a victoria do Deportivo por 1-0. Boro sobre Rivera. Nando vai, se vende Jensen, pero chegou despois Facius. O balón para Dissing. Outra vez Facius. O envío sobre Andersen. Estaba en posición legal, posición correcta, pero chegou antes Liaño. Rivera sobre Nando. Balón para Boro. Vexan como o Aalborg cede totalmente o terreo. O Deportivo repliega as súas liñas e iso ocasiona que o conxunto coruñés teña vantaxe. Atención ao contraataque, 3 homes para 4 defensas. Pero aí estaba perfectamente situado Rivera, que xoga para Fran. Manjarín. Diante del está Thomsen. O centro defectuoso de Manjarín. E o balón pérdese por a liña de fondo. Sacará de portería o Aalborg. Faláballes anteriormente que o Aalborg está situado na cuarta praza da Liga. É o cuarto equipo danés que participa en competicións europeas este ano. E téñeno realmente moi difícil os equipos para pasar á seguinte rolda, porque os restantes representantes sacaron tamén malos resultados. O mellor resultado foi o do Aalborg no primeiro encontro. Os restantes, o Copenhague, o Aarhus e o Odense, fixeron moi malos tanteos nas primeiras Nos primeiros partidos. O balón para Jessen. O envío de Dixin a Andersen, posición tamén correcta, pugna con Rivera. E tocou o suficiente o xogador eibarrés para Yuki, que logo xogou a Donato. En longo sobre Manjarín. Aínda que aí está Facius. E a pugna de Manjarín deulle bo resultado. Balón a Fran. Bebeto, que se está a mover constantemente por toda a dianteira, tratando de descolocar unha e outra vez a defensa danesa. Un dos grandes artífices non só deste Deportivo 93-94 e da pasada campaña, senón da clasificación de Brasil, fase de clasificación que puideron ver todos vostedes na televisión de Galicia para o Mundial do 94. Nando. O centro foi cortado por Simonsen. Balón para Andersen, pero chegou Boro e cortou. Saque de banda para o Aalborg. Estamos no minuto 35. A 10 para o remate do primeiro tempo. Mentres ven o adestrador do Aalborg, a Paul Erik Andresen, home de 43 anos de idade, que sempre adestrou en Dinamarca, pero en conxuntos de pouca categoría. El, como xogador en activo, estivera tamén no Aalborg moitos anos, pero unha lesión obrigaron a deixar o fútbol aos 28 anos de idade. É un profesor de matemáticas, tamén por citar algún capítulo anecdótico e curioso deste equipo danés, un semiprofesional. O envío de Rivera sobre Nando, que está ocupando unha situación moi adiantada con respecto ao que fai habitualmente. Donato para Bebeto, pero chega antes Gil. Levaba moita intención o envío de Donato. Partido en posición correcta Bebeto, pero anticipouse o guardameta noruegués. Cortou Rivera. Trata de chegar Nando e saque de banda para o Deportivo. Tocou Jessen en último lugar. Fran. O envío sobre Bebeto, non pode controlar. E xoga o Aalborg. Envío mal de Facius. Recupera Nando, Donato. E a ver se o Deportivo acada ese dinamismo, esa rapidez que pretende sempre inculcarlle a Arsenio Iglesias. O centro de Bebeto, toca Nando. Observen en que situación se atopaba agora mesmo Nando, porque o repliegue do Aalborg propicia ese avance dos homes do Deportivo, mesmo dos que teóricamente actúan en defensa. Faláballes, a ver se atopa ese dinamismo, esa rapidez e fluidez no xogo para atopar bos ocos e oportunidades de gol sobre a portería de Gil. Ese xogador, 28 anos de idade, como lles comentaba, internacional por Noruega, un país que está case prácticamente clasificado tamén para o Mundial do 94 nos Estados Unidos. Envío sobre Andersen, está protexendo Rivera, e saque de portería para o Deportivo. É un encontro que non está a ter espectacularidade, ten o morbo especial de ser o debut europeo en Riazor do Deportivo, e sobre todo é un encontro que hai que afrontar sen confianzas, sen as precipitacións das que lles falábamos, porque un gol pode chegar en calquera fallo, en unha xogada, balón parado, e iso complicaría enormemente a vida do Deportivo na UEFA. Yuki subindo a campo contrario, algo totalmente inusual por orde de Arsenio Iglesias. Claudio, Frank, e o corte da defensa do Aalborg. Balón para Jessen, Dixin, e hai falta de Manjarín, segundo estima John Joyce. Agora sí arrecian as protestas e os asubíos do público para o colexiado galés, cando estamos no minuto 38 e medio do primeiro tempo. Segue gañando o Deportivo por 1-0. Aí teñen a repetición e a falta que indicara Joyce. Sacará de novo o Aalborg, nesta ocasión por liña de banda. Faino Jessen con Boye e balón para Liaño. As limitacións ofensivas do Aalborg son notorias, son claras. E todo o dominio do Deportivo basease nesa superioridade técnica na colocación dos homes no terreo de xogo, mesmo a maior experiencia de moitos homes nas competicións europeas. E o partido ten prácticamente unha soa cor, que é a branca e azul do Deportivo. Atención á colada de Manjarín. Pedía falta, pero o galés indica que continúe o xogo. De novo acoso Deportivo por medio agora de Claudio. Donato. O envío sobre Bebeto, que reclama tamén falta. Pero o balón perdeuse pola liña de fondo e sacará o cadro danés. Escoiten os asubíos do público. Cúmplese agora mesmo o minuto 40 do primeiro tempo. Deportivo 1, gol de Bebeto no minuto 19. Aalborg de Dinamarca 0. Tocou Donato, agora Boro, outra vez Donato, e control de López Recarte, que enviou sobre Manjarín, non pode chegar. Faino Facius, e agora Torst, que envía longo sobre Jessen, mal. Recupera Nando, penetración rápida do lateral deportivista sobre Bebeto, pero cortou Torst. Jessen, Andersen, pero vantaxe para Yuki. Liaño manda sobre Manjarín. Había fora de xogo de Claudio, segundo estimara o xuiz de liña, aínda que o balón ía sobre Manjarín. O linier estimou a posición antirreglamentaria de Claudio, en posición máis adiantada que Manjarín. En calquera caso, creo que o Deportivo é moi superior a este Aalborg. Non necesita de ningún favor arbitral para impoñerse a un equipo que non creou ata agora ningunha ocasión de gol. Manjarín, Boro, Yuki. Aí está o avance do serbio, que abre a esquerda. Nando, continúa en posicións ofensivas Yuki. Balón a Fran. Continúa o xogador de carreira, o envío. E o corte foi de Boye. E a falta de Claudio. Así o considerou John Joyce, o árbitro de País de Gales. Estamos no minuto 42, pasan uns segundos. Viron o intento de interceptar por parte de Claudio. E a falta que aínda non sacou o Aalborg. Están xogando con enorme lentitude, non se dan ningunha presa por sacar esas accións a balón parado, tratando de conseguir un bo resultado, mesmo a pesar de ir perdendo xa o partido por 1-0. Fran, anticipouse Facius e chega Rivera para Liaño. Yuki a Rivera. Balón para Claudio. Nando trataba de combinar con Donato. Recupera Nando. Está a ter problemas agora na saída do seu medio campo, da liña do medio campo Deportivo, porque os homes do Aalborg, apoiados nesa boa preparación física, estánse anticipando, están dificultando moito as subidas e as combinacións do Deportivo. Trata de chegar Bebeto, anticipase Jessen. E o despexe que vai para Rasmussen. E de novo control dos daneses. Outra vez Jessen. Envía sobre Dissing, corta Rivera. E agora chega Fran, Manjarín. Donato. Non atopan apoios con facilidade os homens do Deportivo. Deixan os problemas que están a ter para encontrar un compañeiro ben situado, desmarcado, e que ben se está pechando agora o equipo do Aalborg. Aí está López Recarte, vaise vendo o defensor, o centro, toca Claudio. Pero moi forzado. Balón que recupera o Aalborg. Estamos a un minuto para o remate do primeiro tempo. Segue a gañar o Deportivo por 1-0. O gol que estableceu, que marcou Bebeto no minuto 19. E Arsenio de pé no banquiño desde hai bastantes minutos. Óscar, aínda que non estás preto del como noutras ocasións, aí teñen Arsenio. Xa está de pé desde hai bastante tempo. Sí, é un signo de que as cousas que están a suceder non lle gustan. Cando Arsenio érguese do banco con frecuencia, como é o caso de hoxe, é que as cousas non lle gustan nada. E Arsenio hoxe non debe estar nada contento co que está a ver no terreo de xogo. Atención a Andersen. En a primeira aproximación clara do Aalborg. O equipo danés acaba de meterlle o medo no corpo aos afeccionados e o equipo local. Observen o envío. Polo centro da portería estivo oportuno Liaño, pero ese balón con máis intención, co efecto e máis cara ao pau longo, cara ao pau dereito de Liaño, era perigosísimo. E ademais nun minuto, nun tempo deses que se denominan psicolóxicos. Estamos xa agora en tempo de desconto. Continúa a victoria do Deportivo por 1-0. Rivera. Envío a Fran. O tiro de Fran. Trataba de sorprender a Gil, pero por riba da portería visitante. Pide Fran córner. Non sei se realmente tocou no xogador danés. A ver se nesta toma o apreciamos. Caja de Madrid ofrécelles esta repetición. Do Aalborg. Reclamación de Fran fora de lugar, totalmente. Vaise cumplir o minuto 46, un de desconto. Imagino que dun entre outro o galés John Joyce indicará o final do primeiro tempo, porque tamén non houbo motivos para descontar. Agora foi Tors, recupera Manjarín, pero cortou o libre Simonsen. Un sector do público pide falta contra o Aalborg, pero continúa a acción. Jessen, e final do primeiro tempo. Nestes precisos intres así o indica o colexiado galés. Manjarín continúa tendido no chan. Os asubíos arrecian por parte do público, pero chegamos así ao remate dese primeiro tempo. Aí teñen a repetición da xogada, a caída de Manjarín, a acción é de Torst por detrás. A falta é clara, fora da área, pero moi clara. Ademais é unha acción perigosa na que pode resultar lesionado Manjarín. Pero así chegamos ao remate do primeiro tempo. Eliminatoria igualada, 1-0, gol de Bebeto no minuto 19. Decide. Tempo para publicidade, volvemos a San Marcos en uns minutos de novo desde Riazor. Gracias. Eran as opinións de Mauro Silva. Vai comezar o segundo tempo. A dereita das imaxes vai actuar o Aalborg, a esquerda teñen o Deportivo. Non sei se houbo algún troco por parte dos equipos. Óscar, confírmame se temos algunha novidade. Manjarín continúa no terreo de xogo. Manjarín continúa a pesar de que Marcos Vales pasouse todo o descanso facendo exercicios de quecemento por se acaso fora necesario ao seu concurso. De momento Manjarín pode seguir e de todos os xeitos Marcos Vales segue co seu quecemento na banda do estadio de Riazor. Pois comezou unha segunda metade que ten que ser a da clasificación para o conxunto deportivista, que ten equilibrada a eliminatoria con ese 1-0 que transformara Bebeto no minuto 19 fronte a un Aalborg que non está creando perigo, tan só unha ocasión case o remate do primeiro tempo do 9 de Andersen, que detivo perfectamente Liaño. Pero foi como unha especie de aviso para os deportivistas de que non perdan a tensión necesaria sempre nos partidos e que busquen un tanteo cómodo que permita non andar con agobios e con apuros de última hora despois. O envío sobre Claudio, houbo obstrucción do número 3 de Bolle. E Rivera. O balón para Yuki. Con Nando. Envía sobre Bebeto. E deixa sair o balón o guardameta Gil. Vai sacar o guardameta noruegués Gil. O envío sobre o centro do terreo de xogo. E aí está controlando Claudio. Mentres o balón é de Andersen. E a presión do Deportivo que impide unha e outra vez os avances dos daneses. Yuki combina con Fran. Aí teñen a Marcos Vales, que está a facer exercicios. Óscar, parece que Manjarín é o home sustituído. Non pode seguir, segue con molestias ou non? É Manjarín o home que pode ser sustituído. Sí, semella que sí, aínda que tentaron recuperalo para polo menos xogar algúns minutos neste segundo tempo. Ao final non vai poder seguir no terreo de xogo e Marcos Vales, que xa, como decíamos antes, pasouse todo o descanso facendo exercicio de quecemento, vai sair o césped del estadio de Riazor. Bueno, mentres tanto, hai que saudar novamente a Mauro Silva. Mauro, ningún problema de son, estás escoitando perfectamente. Vainos acompañar nestes segundos 45 minutos de partido Mauro Silva. Vai estar connosco aquí nos comentarios. En principio, é un comentarista especialísimo, Mauro. É a túa primeira experiencia comentando un partido ou xa coñeces como é o tema? No, bueno, eu já tive umas outras oportunidades, não, para comentar uns em Brasil, pero me gusta, não é que empezar, é uma coisa que me encanta. Pois ben, no minuto 3 prodúcese este primeiro troco no Deportivo, vaise Manjarín e entra Marcos Vales. Mauro, como pode ser a situación agora no Deportivo despois da marcha de Manjarín? Como pode influir a entrada de Marcos Vales? Bueno, esperamos que pueda llegar bem arriba, ¿no? Marcos é um grande jogador, Manjarín um delantero com mais velocidade, ¿no? Pero Marcos tem uma boa qualidade e espero que tenha boa sorte hoje. Aí está precisamente Marcos Vales, o seu centro coa perna dereita e detén con seguridade Tomás Gil. Continúa na punta de ataque Bebeto con Claudio. Marcos Vales sitúase na situación similar de Manjarín na primeira metade pola parte dereita. E mentres continúa o avance dos dous laterais de López Recarte e de Nando, porque atrás o que sí se apreciou en toda a primeira metade, Mauro, foi que non hai especiais problemas para defender aos homes do Aalborg. Sí, atrás estamos tranquilos, ¿no? En los últimos metros para llegarmos arriba que tenemos problemas, ¿no? Y sería muy importante hacer este segundo gol cuanto antes. Aí teñen o banquiño do Deportivo, onde están Mariano, o porteiro Alex, Xosé Ramón e Pedro Riesco. O control de López Recarte. Foise ben, pero chegou a anticiparse Facius e despexou o Aalborg. Os daneses non se complican a vida cando hai algún problema, cando hai algún atranco, despexan onde sexa. Escoiten o ánimo agora do público deportivo. Cando trata de chegar Donato, non o consigue. E o balón para o conxunto do Aalborg. Aí teñen a repetición, o precioso túnel que fai López Recarte sobre Pedersen, pero despois anticípase a defensa. Estamos no minuto 5, segundo tempo, volta da Copa da UEFA en Riazor. Deportivo 1, gol de Bebeto, Aalborg 0. Hai que conseguir polo menos un gol para pasar a eliminatoria. E agora o control é de Claudio, que combina con Marcos Vales. Diante del Tos, foise Marcos Vales ben. E o balón finalmente á esquina. Córner que indica John Joyce. Faltoulle máis velocidade final a Marcos Vales para coller o balón con vantaxe. E o córner que vai efectuar Fran. Raso, non pode chegar Rivera. E vantaxe para López Recarte. O corte foi de Bolle e Andersen. Pedersen, a pugna de López Recarte, e falta clara a cargo de Rasmussen. Mauro, que importante, creo eu, é esa presión, porque os xogadores daneses non son homes que técnicamente teñan moita valía, entón presionándoos ben é difícil que saian co balón controlado. Sí, sem dúvida, se pressionamos bem, essa equipe vai ter muitos problemas, não? Então, se estão tentando sair jogando, temos que pressionar. Eu penso que assim podemos fazer este gol, hein? A ver se chega pronto ese gol, que non existan precipitacións, pero o acoso continúa, o centro é de Donato, Bebeto, o caneo de Bebeto, tiro e gol. Acaba de marcar o segundo gol Bebeto, extraordinario de execución, No minuto 6:30, segundo tempo, e Riazor é un clamor saudando este tanto que pon o Deportivo agora mesmo por diante na eliminatoria e dalle o pase á seguinte rolda. Bebeto, o pichichi da Liga Española da pasada campaña, controlou o envío de Donato, observen como se foi do defensa, e coa perna Caja de Madrid esquerda, ofrécelle la con repetición habilidade, deste con enorme gol. precisión, marca. Mauro, que opinión che merece o remate do compatriota? Bueno, indiscutible, ¿no? Una gran jugada, una jugada que solo hacen los grandes jugadores, ¿no? Y Bebeto, con la calidad que tiene, ha hecho un gol espectacular. Y ahora sí, la cosa cambia mucho y nosotros tenemos las condiciones de hacer más goles. Efectivamente, a indiscutible calidade, as diferencias que marcan os cracks, os homes que son por algo os auténticos estrelas mundiais, como é no caso de Bebeto. En esa ocasión foise ben cara á esquerda do defensa e con enorme visión do gol marcou. Atención a Donato, foise ben de Tor. Non aplicou agora a lei da vantaxe Joy, estimou falta. Bueno, aquí sí que sería comprensible o cartón amarelo para o xogador danés. Apita enorme en Riazor. Anticípase Donato a Torst. O danés atopa o xogador en vez do balón. E despois non puido continuar Donato. O centro, cortou Simonsen, o tiro de Nando. Defectuoso a dereita de Tomás Gil. E vaise registrar un troco no Aalborg, mentres Arsenio fala, non sei en que idioma, pero fala algo co cuarto árbitro, co holandés que dispuxo a UEFA para este partido. O cambio no Aalborg parece ser o de Ezeuko, o número 12, o nixeriano, que é un dos profesionais deste equipo. E agora a Paul Erik Andresen, o adestrador danés, só lle queda o remedio de atacar máis, de adiantar liñas, porque con este resultado o Aalborg está eliminado. Aí está Rivera, chega Jukic, e balón para Nando. Por velocidade con Jessen, e o árbitro galés non indica nada, ocasionando de novas protestas do público. Mauro, falábamos na primeira parte de que o árbitro é británico, é de País de Gales, e son árbitros moi permisivos que deixan moitas accións duras. Iso é bon, malo? Neste caso, xogando na casa, pode ser malo. Bueno, la continuidad en el juego es bueno, ¿no? Pero desde que las faltas hay que pitar, como ahora en el caso de esta jugada de Nando, es falta clara y así no puede jugar porque está perjudicando un equipo. Sí, corta constantemente o ritmo de xogo, o ataque, neste caso do equipo que domina, e os berros de fora a fora para o galés, mentre se produce o troco, entra Ezeuko, ese número 12 que teñen nas imaxes, foise o número 8, Pedersen. Ezeuko é un home que xoga habitualmente en punta. Estamos no minuto 10 do segundo tempo. E así pois, un dianteiro por un centrocampista. O cambio de Andreasen. O corte foi de Jukic e balón para Fran. Continúa Fran, López Recarte. Balón para Marcos Vales, Bebeto e outra vez López Recarte. Boro e Yuki. Está empregando moita máis velocidade agora o Deportivo. Tamén o Aalborg acosa insistentemente. Agora sí creo que vai haber cartón amarelo para o número 4, que é Dissing. A ver se hai cartón. Está apuntando Joyce, o galés, efectivamente. Cartón amarelo. Despois de moitos intentos, por así dicilo, un xogador do Aalborg amoestado. Non é o equipo que este empleando malos modos, que sexa mal intencionado, pero en todo caso houbo entradas duras que o galés deixou sen sanción. Así pois, é o primeiro amoestado no que levamos de partido. O número 4, Dissing, ademais é o xogador máis veterano do Aalborg, ten 32 anos de idade. É o maior. Aí está o control do propio Dissing. Balón para Ezeuko. O xogador nixeriano é internacional polo seu país. Balón á dereita onde se atopa Torst. O que está utilizando agora o Aalborg adiantou máis as súas posicións. O número 4, Dixin, o xogador amoestado. Cando vemos a Claudio, e a chegada de Gil impide o remate do deportivista. Está máis en punta o número 4, Dixin, que antes actuaba como media punta en apoio do centro do campo. E Ceuco está no centro do campo polo lado esquerdo. E así pois eses dous homes claros adiante polo Aalborg, o número 9, Andersen, e o 4, Dixin. O balón para Torst. O envío sobre o número 4, Dixin. O centro de Jessen. Anticípase Boro. E agora Rivera. A Claudio. Chegou antes Bolle. Saiu o balón. En todo caso, Mauro, é un resultado que, dando pase á seguinte eliminatoria, tamén perigoso, porque un gol do Aalborg deixaría fora o Deportivo. Que estimas máis oportuno? Ser agora máis prudente, continuar buscando máis goles, que o que mellor pode facer o Deportivo? Bueno, hai que ser prudente, não? É claro que há que tentar. Estão Bebeto e Cláudio arriba, no Marcos Vale está, e Fran estão chegando bem também. E aqui atrás temos que estar sempre bem postados, não, com Donato e com a defesa bem tranquila, porque a prudência é importante também. Não podemos sair todos arriba e tomar um gol, não seria terrível. Há que estar tranquilo. Evidentemente, alegrías ofensivas tampouco hai que desenvolver en exceso. O Deportivo agora mesmo está clasificado para a seguinte rolda da Copa da UEFA. E lembren que no seguinte sorteo entraría no mesmo grupo, poderíanlle tocar os mesmos rivais, cabezas de serie, refírome, que no primeiro sorteo chámense o Bayern de Múnich, o Celtic de Glasgow, o Sporting de Lisboa ou o Girondins de Burdeos, por citar os máis significativos. En fin, aínda quedan aproximadamente 31 minutos, estamos no 14. E veremos que sucede. E aí teñen o fondo, detrás da portería do Aalborg, a curiosa imaxe dos comentaristas radiofónicos, televisivos, onde está Óscar Benito, nunha imaxe inusual. Óscar, porque continúa esa prohibición, aí estades, non se puido acceder aos postos no centro do campo, non? Así estamos todos detrás da portería, todos os informadores, como no primeiro tempo. Ademais, esta prohibición inclúe ata o remate total do partido, é dicir, ata que os xogadores retírense todos ata os vestuarios. Bueno, a UEFA ten estas normas. Cando vemos a Donato, o lanzamento con moita potencia, pero desviado á esquerda de Gil. Mauro, estes días, cando xogaste xuntos en Xixón, o outro día en Sevilla, ti e Donato, e hai algunhas especulacións, algúns comentarios de que pode haber falta de entendemento ou que un e outro vos estorbedes no centro do campo. Como é a relación no campo e a trayectoria dos dous? Bien, e Donato? Bueno, em Gijón também jogamos juntos, né? E lá a coisa foi um pouco distinta. É que tampouco treinamos, não? E eu joguei por la direita e Donato por el centro. E bueno, nós outros temos características muito parecidas, não? Pero eu penso que podemos jogar juntos, pero há que treinar um pouco para que possamos nos entender melhor. Atención a Fran. E o seu centro coa perna dereita atallou no Gil. Antes López Recarte tamén tivo opción. Cando acosa o Deportivo, cando ten claridade de ideas en ataque, asedia por completo o Aalborg. Aí teñen a repetición. E o envío de Fran con moita intención sobre Claudio. Caja de Madrid ofrécelles esta repetición. Gil. 2-0 gaño Deportivo, global de 2-1 eliminatoria. Os dous goles de Bebeto. Minuto 19 do primeiro tempo e 6:30 do segundo. E cando se cumpliu o minuto 16 do segundo tempo. Vibra agora máis que durante todo o partido a afección deportivista, vendo xa preto a clasificación do seu equipo para a seguinte eliminatoria. Observen as dificultades que ten o Aalborg para sair cando presiona insistentemente o Deportivo. Atención ao envío sobre Jessen, o centro, e atallou Liaño. O guardameta do Deportivo tan só tivo que intervir con perigo na primeira metade, nesa xogada do minuto 45 prácticamente, o remate de Andersen que salvou o único portero que vai polo de agora imbatido na primeira división española. E tamén na segunda. Atención, había agora fora de xogo de Andersen, que estima o colexiado John Joyce. A pesar de que o adestrador do Aalborg, Andersen, estaba na cabeza. E aí teñen, pois non era fora de xogo. Non había fora de xogo nesta ocasión, porque Yuki anulaba a posición. Aí teñen o banquiño do Aalborg, e ese que está máis adiantado é Paul Eric Andresen, o adestrador. O balón para Yuki. Rivera. Nando, que está xogando prácticamente todo o partido no campo danés. Mauro, falamos antes de que hai que ser prudentes agora, manter o resultado, pero en todo caso, López Recarte e Nando están xogando como na primeira metade, están case todo o tempo no campo deles. Bueno, está bien, ¿no? Porque para salir a equipe un pouco também, para podermos jogar com Boro, com Rivera. Então adelantamos la linha del centro-campo, ¿no? Com Nando e Rivera, com Nando e Recarte também, porque assim podemos tocar melhor aqui atrás. En calquera caso, sorprende en certa maneira o sábado pasado, cando Sevilla quedou con 10 homes pola expulsión de Unzué, Arsenio mantivo os 5 defensas prácticamente atrás, non quixo alegrías ofensivas. Hoxe, coa eliminatoria superada, está tendo máis alegrías que en Sevilla, por exemplo. Sí, porque estamos jogando em casa também, ¿no? E bueno, a equipe de Aalborg é distinto de la equipe de Sevilla também, tampouco nos põe tanto em perigo, ¿no? E Nando e Recarte podem sair porque por las bandas estão chegando bem, como o Fran hace pouco, e eu vejo que assim é uma boa maneira de se posicionar. Sí, ademais tamén poden defender no campo dos daneses, presionándose e atacándose aí, non dan saído con facilidade. Sem dúvida, porque estamos bem aqui atrás com Duke, Boro e Rivera marcando apenas dois, não? Com 3 para 2 jogadores, e Recarte e Nando não tendo quem marcar, estão sendo marcar em campo de Aalborg. Aí controlaba Ceuco para o Aalborg e Torst. O envío cara a Andersen e o despexe de Boro. Aí está Bebeto, pero anticípase Simonsen. Chega Vales, Claudio e vantaxe para Gil, que xoga con Jessen. Agora sí se dan presa aos daneses. Hai que apurar as situacións, hai que buscar un gol que lles daría a clasificación a eles. O 2-1 apearía da competición ao Deportivo. Vales sobre Bebeto. A dereita Vales, houbo falta clara de Torst e cartón amarelo. Outro xogador amoestado por esa entrada sobre Bebeto. E agora sí, no segundo tempo, lembrouse o galés de que hai que amoestar en distintas xogadas duras. Aí está o momento da amoestación. Vexan a repetición. Bebeto. E despois a entrada do número 5, o xogador que marcara o gol en Aalborg. Donato sobre López Recarte. O centro longo, segundo pau, toca Claudio. Intentaba chegar Fran, pero anticipouse Simonsen. Rivera. Balón para Fran. En punta Marcos Vales, Claudio, Bebeto. Trataba de chegar Marcos Vales, non o puido conseguir e o balón pérdese pola liña de fondo. Minuto 20 e medio do segundo tempo. Deportivo 2, goles de Bebeto, Aalborg 0. O Deportivo quedanlle menos de 25 minutos para facer aínda máis historia, clasificándose por vez primeira nunha competición europea. O segundo troco no Aalborg, entrou o número 14, Peter Rasmussen, unha das grandes figuras do equipo, e marchouse o número 4, Dissing. Así pois, o adestrador do Aalborg xa esgota os cambios regulamentados. Entra Rasmussen, atención ao ataque do Deportivo, Claudio non estivo atinado e despexou a defensa. Pero outra vez acosa o equipo galego, López Recarte, Bebeto. Boro. Con algunhas complicacións, cede sobre Liaño. Atención ao envío sobre Claudio, adiántase Gil. Perigo, Bebeto está descolocado, porteiro, centro. Atención a Claudio, hai fora de xogo. Estima o xuiz de liña, fora de xogo. Fora de xogo. No centro de Bebeto, o xuiz de liña ergueu a bandeira. John Joyce anulou a xogada. A ver se temos ocasión de vela repetida, porque a polémica desátase, o público protesta. En todo caso, o linier levantou a bandeira xa antes. Aí teñen a acción. Observen o linier na parte de abaixo. Caja de Madrid ofrécelles esta repetición. Mauro, cal é a túa opinión da xogada? Bueno, fora de jogo tenía que ser antes, no caso, no toque de Donato para Cláudio. Porque Bebeto, quando a bola sobra para Bebeto, Cláudio e o marcador da equipe da Bog já estão na frente, não? Delante de Bebeto. Bebeto não poderia estar fora de jogo. Não sei, eu penso que teria que ser só se for na primeira jogada. Sí, debeu non indicar de Claudio, porque levantou a bandeira cando centrou Bebeto. O que sí hai que ter en conta é que había un defensa detrás de Claudio, pero o porteiro estaba descolocado. En todo caso, segue o acoso do Deportivo. Aí está Claudio, e o gol de Claudio. Excelente, extraordinario gol. E agora bríndallo prácticamente ao galés e ao linier. Aí teñen a Claudio, que acaba de marcar un sensacional gol que supón o 3-0 no minuto 23 do segundo tempo. Riazor vense abaixo prácticamente. Aí teñen o centro de Fran. É precioso o xogo. Caja de Madrid ofrece la repetición deste gol. O cambio que fai Claudio. Mauro, tamén un sensacional tanto. Sí, sem dúvida, no. E agora sim, é árbitro indiscutível, não podia apontar nada, no. É gol totalmente legítimo, totalmente claro. Pois ben, a tranquilidade, observen o banquiño do Deportivo como celebra a consecución deste terceiro tanto, que agora sí ofrece unha enorme tranquilidade ao conxunto coruñés. O Albor tería que marcar dous goles para superar a eliminatoria. E o público sí vibra agora co seu equipo, que saiu nesta segunda metade cunhas enormes ganas, cun gran afán de superar a este Aalborg. Parece que as claves son, Mauro, as que busca Arsenio, o dinamismo, a velocidade no ataque para desbordar o contrario. Sí, sem dúvida, para romper a linha, no? A defesa quando está bem postada, está bem posicionada, a única maneira é mover o balão depressa, no? E tentar chegar por las bandas também, como está sendo a hora do Deportivo, muito bem. Efectivamente, sobre todo tamén aproveitando esa enorme habilidade de Fran. Está entrando tamén moi ben pola dereita Recarte. E os puntas están a ter moito acerto, hai mobilidade constante de Bebeto, de Claudio, e os xogadores do Aalborg teñen moitos problemas para conter os ataques. Minuto 25, segundo tempo, Deportivo 3, 2 de Bebeto, 1 de Claudio, Aalborg 0. O pasaporte para a segunda rolda da Copa da UEFA está cada vez máis preto. O Atlético de Madrid gañaba no seu partido fronte ao Hearts escocés por 3-0. Porque de supoñer que rematou o encontro efectivamente con ese 3-0 que remonta perfectamente o resultado do partido de ida en Escocia. Gañara o Hearts por 2-1, así pois por un global de 4-2 o Atlético de Madrid a seguinte rolda na Copa da UEFA, nesta mesma competición na que está o Deportivo. Lembren que mañá hai outros compromisos importantes. Na Copa de Europa o Barcelona ten que remontar 2 goles ao Dinamo de Kiev. Na Recopa o Madrid viaxa con cómoda vantaxe, pero en plena crise, a Suiza para afrontarse ao Lugano. E o Tenerife teno moi difícil, ten un empate a 2 da casa do Heliodoro Rodríguez e mañá xoga en Auxerre, en Francia. O xoves o turno para Valencia, bo resultado de empate a 1 conseguido fora. Aquí en Riazor segue o 3-0 e o Deportivo que parece non vai ter excesivos problemas para pasar a seguinte roda, despois dunha primeira metade na que dominou, na que tivo as mellores ocasións, pero faltaba esa plasmación no marcador da superioridade. Agora sí se está a producir. Facius para o Aalborg e o corte foi de Rivera. Fran. Outra vez Rivera. E balón para Nando, que envía sobre Claudio. Toca de cabeza. E Ceuco. Os problemas para a defensa. Atención a Bebeto. E o cuarto gol do Deportivo. Acaba de marcar Bebeto, aproveitando de novo un erro da defensa do Aalborg. A presión de Claudio, de Bebeto, non poden xogar cómodos atrás os homes do Aalborg, técnicamente limitados. Enviou Claudio con moita visión sobre Bebeto e cruzou a dereita de Gil. Aí está o gol repetido. A perfecta visión de Bebeto. Caja de Madrid ofrécelle la repetición deste gol. Que parece non acusar, Mauro, os partidos, a falta de vacacións, e parece sair con unhas ganas enormes de agradar. Sí, no, está jugando muy bien y haciendo goles también se motiva mucho, ¿no? Y queda muy contento. Está sendo un gran partido. Não só Bebeto, como toda a equipe do Deportivo está muito bem. Cláudio e Bebeto pressionando bem arriba. E agora sim estamos mais tranquilos. Evidentemente, ese 4-0 xa deixa o Deportivo prácticamente ás portas da seguinte eliminatoria. E observen como segue esa mesma presión do Deportivo, que tan bo resultado lle está a dar neste encontro. E cando taponan ben os xogadores de Arsenio, o Aalborg é case incapaz de aproximarse á área que defende Liaño. O envío sobre Ceuco, hai festa total en Riazor. O público animándose ao equipo, festexando a goleada. E agora o control é para Thomsen, con Jensen. Ademais, imagino que agora o equipo danés, Mauro, mermado moralmente, ten que ser un golpe forte para afrontar os minutos que quedan despois de ir 1-0 e recibir en poucos minutos eses goles. Sí, lo tem muito difícil, não? Agora o Deportivo está também posicionado em campo, está com uma ventaja muito grande agora. Estão tentando os daneses, pero lo tem muito difícil. O Deportivo lo tem controlado o partido e bueno, e agora estou seguro que não vamos a ter nenhum problema. Faltan 16 minutos para que remate o partido. Estamos no minuto 29 do segundo tempo. 4-0 para o Deportivo, un global na eliminatoria de 4-1. E agora o que despexou foi Nando sobre Bebeto, aínda que se anticipou Torf. E o balón é para Simonsen. Vexan que dificultades teñen os daneses para sacar o balón xogado cando se aproxima. Agora era Claudio que se acercaba, pero aínda sin estar encima, en riba del, enviou fora. Arsenio Iglesias segue a dar consignas. Óscar, imagino que aí a pé de campo pois vivirase con máis intensidade esa maior vibración agora do público co seu equipo. Sí, efectivamente, ambiente impresionante entre o público, sobre todo aquí detrás xusto da nosa posición, onde está os famosos Riazor Blues animando constantemente o equipo, tanto cando o marcador ia a ceros, con 1-0, agora coa goleada xa totalmente de festa e facendo participar o resto do estadio. Efectivamente, é unha festa Riazor, ese 4-0, ademais conseguido o 2-0, o 3-0 e o 4-0 en poucos minutos no segundo tempo, cando houbo falta sobre Bebeto, que estimou John Joyce. O que sí, Mauro, podría ser importante agora, o partido está encarrilado, a eliminatoria está encarrilada, quizáis reservar algún home para os vindeiros compromisos. O domingo chega a Real Sociedade, ou eres partidario de seguir mantendo este 11? Bueno, pode ser, já estamos tranquilos, 16 minutos poderia ser. E também a equipe, não, agora não tem por que estar se mantendo o balão, fazendo regates, não pode tocar o balão, movimentar para poupar também os jogadores. Temos partido domingo e miércoles, não? E o partido está praticamente decidido, não, determinado, e movimentar o balão, tocando o balão e tentar chegar sem arriscar muito, como o caso de Bebeto, a hora que tomou uma patada muito forte, não? Aí temos a xogada repetida, aí teñen a imaxe, sí, a entrada é bastante dura por parte de Facius. Continúa a ser atendido Bebeto polo médico deportivo, por César Cobián, o cuidador Hermida, que tamén o acompaña. Parece que ten bastantes problemas o xogador brasileiro. Mentres están a facer exercicios de quecemento os suplentes, parece que vai entrar Pedro Riesco, Óscar. Sí, así é, con rapidez Arsenio chamou a Pedro Riesco, que xa está recibindo as instruccións do técnico de Arteixo, e que que vai entrar ao rectángulo de xogo en sustitución do brasileiro Bebeto, que marcha ostensiblemente coxeando e co ánimo evidentemente do público. Pedro Riesco salta ao céspede do estadio de Riazor. Pois prodúcese esta acción, este troco no minuto 31 e medio do segundo tempo. Esgota tamén Arsenio os dous trocos. Lembren, entrar a Marcos Vales por Manjarín no segundo tempo e agora Pedro Riesco entra en sustitución de Bebeto. Pedro Riesco, polo de agora nesta liga, tan só xogou uns minutos fronte ao Real Madrid no partido que gañara o Deportivo por 4-0, entrara nos últimos minutos. Non actuou fronte ao Celta, nin en Xixón, nin o pasado sábado en Sevilla, no Sánchez Pizjuán. Trataba de controlar Boro, pugna co número 14, con Peter Rasmussen. E houbo falta. Peter Rasmussen, ese número 14, que entrou sustituindo a Dissing, o número 4, é un dos profesionais do equipo. Lembren, o porteiro noruegués Gil, o nixeriano Ezeuko e Peter Rasmussen, este número 14, que é internacional por Dinamarca. Foi internacional, agora non está xogando no equipo danés. Aí está Ib Simonsen, o seu centro. E o corte foi de Marcos Vales. Ainda que continúa o acoso, balón sobre Andersen. E perfectamente Yuki. Con fortuna despexou. De novo segue o control dos daneses, pero agora o balón chega a López Recarte. O balón é para Facius, tocou Pedro Riesco. E saque de banda para o Aalborg. Era Peter Rasmussen, o número 14, que interceptou. E mentres Arsenio continúa a dar consignas fora do banquiño. Pero imagino que con tono bastante máis tranquilo e calmoso que noutros partidos. Mauro, que soe dicir Arsenio nestas ocasións? Bueno, Arsenio sempre incentiva muito, não? Sempre habla sempre as coisas em momento correto, em minha maneira de ver, não? É uma pessoa que às vezes está um pouco mais assim nervioso, não? Pero sempre ao hablar lo pone as coisas muito, muito claras, né? E orienta muito bem os jogadores. O saque foi longo, cortou Rivera, que chega Boro. O partido está totalmente dominado polo Deportivo, o encontro é a eliminatoria sentenciados prácticamente con ese 4-0, con tres goles de Bebeto e un de Claudio. O envío para Fran, chega Nando. E non puido controlar Pedro Riesco. Despexou Simonsen. E Rivera sobre Pedro Riesco. O balón agora para Ezeuko. Aí está Torst. Peders era Simonsen e o envío a Jessen. Facius. Balón cara Torst. Con Pedro Riesco. Rasmussen. Thomsen. Cando non hai acoso deportivista, os xogadores daneses moven o balón, pero falta profundidade, falta visión, a capacidade para improvisar. E vese que técnicamente son moi inferiores ao Deportivo, Mauro. Sí, sem dúvida, está claro, não movem balão, pero não conseguem profundizar em momento nenhum, não estão oferecendo perigo em nenhum momento. Nós estamos tranquilos, a equipe está jogando bem e está praticamente determinado. E eu penso que ao melhor podemos fazer até mais goles. Hein? A ver se é posible. En todo caso, tamén está o Deportivo agora nun momento de relaxación. Houbo tensión, houbo concentración ata conseguir o 3-0. E agora os xogadores están máis relaxados que en anteriores ocasións. O lanzamento foi de Andersen, o home que nos dous partidos creou máis perigo. Observen a xuventude deste home, ten 22 anos de idade, Andersen. Bueno, comentando tamén anecdóticamente, alterna o fútbol con outra actividade, é viaxante de comercio Andersen. Pero en calquera caso, agora, Mauro, xa non hai rivais fáciles, rivais doados en ningún momento no fútbol. Sí, bueno, El fútbol não se ganha nunca antes, não? Há que jogar e o partido às vezes se põe complicado, como estava na primeira mitad, não? E bueno, há que entrar a campo, pelear muito e tentar fazer o melhor, porque como tu, não há partidos fáceis, são todos difíceis. O Deportivo se controla o partido agora, si é importante, cando vimos esa falta de Nando, non incurrir en accións antirreglamentarias, non caer en entradas duras que poderían propiciar amoestacións, cartóns amarelos para os deportivistas. Lembren que na UEFA dous cartóns amarelos supoñen un partido de suspensión e despois o ciclo redúcese a unha. O cumplir o primeiro de dúas, despois cada tarxeta, cada cartón amarelo é un partido de sanción. O corte foi de Nando. Atrás sobre Rivera. E cortou Simonsen. Torst. Aí está controlando Rasmussen. E balón para Facius. Tocaba Jessen, pero sen ningún problema para o guardameta Liaño. Estamos no minuto 38 case. A 7 para que remate o partido. En a festa de Riazor agora mesmo hai intentos de facer a onda, de facer a popular ola. Óscar. Sí, así parece que por fin o conseguiron o Riazor Blues despois de varios intentos. A preferencia, a localidade de preferencia, por fin seguiu esas indicacións dos aficionados situados na grada de Xeral e agora xa é todo o estadio que está a facer esa onda. Aí está Yuki nunha posición inusual. Trataba de irse de Simonsen, do home libre, pero non puido conseguir. En todo caso hai falta, segundo estima Joy. Vemos la repetición. No, estima saque de banda. Hai que sacar desde a liña de banda. Caja de Madrid ofrécelles esta repetición. Trataba de enviar agora Fran, tocou nun defensa e de novo saque para o cadro local. Así pois, hoxe gran xornada para o fútbol galego do Deportivo, que vai pasar a eliminatoria tamén no ámbito estatal. Pasa a eliminatoria o Atlético de Madrid, que xa eliminou o Gers escocés. Non van tan ben as cousas para o fútbol danés. Queda eliminado con toda probabilidade este equipo, o Aalborg, e despois os outros representantes, o Copenhague, o Odense e o Brøndby. Antes comentei que era o Aarhus, non é o Aarhus, é o Brøndby, outro representante danés que se enfronta ao Dundee United escocés. Veremos que sucede cos outros representantes españois na xornada de mañá pasado. López Recarte. Estamos a piques de chegar ao minuto 40. Segundo tempo, gaña Deportivo por 4-0. Na eliminatoria 4-1. Non controlou Pedro Riesco. E balón para Ceuco. Facius. Peter Rasmussen. E Ceuco. E a interceptación de Fran. O contraataque. A dereita Pedro Riesco e máis cara ao centro Claudio. E Pedro Riesco que controla. Malo envío do ex xogador do Rayo Vallecano. E o balón é para Jessen. Andersen, Facius. Outra vez Andersen, pero recupera Pedro Riesco. López Recarte. Problemas para Boro. Pois se ven de Andersen. E de novo López Recarte. Mauro, o que sí se pode comprobar desde que empezou a tempada, estamos vendo neste partido e nos outros encontros de Liga, é que o Deportivo hai a discusión de se hai máis equipo ou non. O que sí hai é máis plantilla. O sea, hai varios homes que poden estar en varios postos. Sí, bueno, yo penso que é muito pronto, ¿no?, para analisar. Eu penso que essa temporada hicimos bons fichajes, ¿no? E bem, e que todavia são jogadores jovens, ¿no?, que estão aí e que para os anos seguintes podem ser muito proveitosos para o Deportivo, ¿no? Então eu penso que podemos tirar muito proveito desses jogadores, se não essa temporada, para as seguintes também, ¿no?, sem dúvida. Aí temos a falta sobre Donato de Torst, e xa sacou a falta o Deportivo. O propio Donato. Pois se ven o centro cara a Claudio. E novo gol do Deportivo. Claudio acaba de marcar o 5-0. Espléndido tamén o remate do xogador de Manises do Deportivo, Claudio Barragán, que está en racha. Xa conseguira dous fenomenais goles contra o Real Madrid. A acción de Donato anterior tamén excepcional. Como se leva Claudio e Caja de Madrid ofrécelle la repetición deste gol de Gil, establecendo o 5-0. Mauro, son goles todos eles de espléndida execución, moi bonitos. Sí, moi bonitos. La jugada de Donato moi bonita e a finalização de Claudio não deixa por menos, não. Os goles muito bonitos. E Deportivo, sem dúvida, um grande partido. É trabalho que esse Claudio arriba, no, às vezes não hace tantos gols como o Bebeto, pero hay que ressaltar que é um trabalho muito importante, no? De Claudio, de Donato também é centro, está sendo um grande trabalho e bem, a equipe está funcionando muito bem. Producíase no minuto 41 ese quinto gol nun partido histórico para o Deportivo, como non, para todo o fútbol galego que está representado hoxe aquí polo cadro coruñés. Sacará de novo o cadro de Arsenio. Donato. Os goles, a festa, o afán que aínda mantén o Deportivo tratando de conseguir máis goles. Está propiciando un bo espectáculo. O centro de Pedro Riesco. Tocou Torst e balón a córner. Estáse divertindo e de que maneira o público en Riazor. Despois de certo medo porque a eliminatoria non estaba solventada na primeira parte, con un 0, agora nesta segunda desbordouse a euforia e poden escoitar vostedes mesmos. Vai sacar o córner Fran. Estamos a pouco máis de minuto e medio para que remate o partido. Victoria do Deportivo por 5-0. Envío que despexa a defensa, e Ceuco. E balón a Andersen. En solitario aí nesa zona, tan só acompaña Peter Rasmussen, había fora de xogo. Era fora de xogo, claro, así o indicou o xuiz de liña, aínda que Rasmussen indica que saíra desde o seu campo. En ese caso estaría inválida, non habería fora de xogo. Pero así o estimou o galés John Joyce. E o público está xa prácticamente esquecido. Pois efectivamente estaba no seu campo, estaba na liña do medio e non había fora de xogo neste caso do xogador danés. Parecía claro desde a nosa posición, pero a imaxe clarificóunolo. Fran con Marcos Vales. Outra vez o capitán Yuki. Rivera. Envío cara a ninguén. Aí estaba ningún compañeiro. Enviou Torst. Peter Rasmussen. Facius. Pugna con Fran, vaise. Simonsen. Boro é o que envía por liña de banda. Estamos a piques de chegar ao minuto 45. O remate do partido. O Deportivo vai estar na seguinte rolda da Copa da UEFA, no que serían os 16avos de final. O ataque do Aalborg, Jensen. Busca frontal, chega Simonsen. A parede con Peter Rasmussen. Deixou curto para Facius e despexou Donato. Saiu o balón, estamos xa en tempo de desconto. 5-0. Bueno, Mauro, hai que facer xa un balanzo porque o partido está rematando. Imagino que moi positivo do equipo. Sí, sem dúvida. Como eu estava dizendo antes, no, hai que destacar o trabalho de Cláudio. Muito bem arriba, pressionando com Bebeto, e Bebeto hizo 3 goles, não, uma grande partida também. Bueno, toda a equipe ha estado bem e nós outros muito contentes, não, por ter nos classificado por primeira vez e estar fazendo história com o Deportivo. Efectivamente, historia que fai o Deportivo, pasa a seguinte rolda da Copa da UEFA por un global de 5-1, rematou o encontro, espléndida exhibición do equipo galego na segunda metade, presionando, creando ocasións, traballando todo o equipo. Gracias, Mauro, polo teu labor de comentarista. Bueno, agardemos que non te teñamos máis veces, porque eso sería señal de que estás no campo actuando co equipo. Sí, é que eu espero, lo passei muito bem, de verdade, pero espero que quando o Deportivo esteja jogando, que eu nunca mais esteja aqui contigo. Gracias, Mauro, ata unha vindeira ocasión. Moitas gracias. De nada. Óscar, a ver se fora posible, aínda que de todos son coñecidas as dificultades, ter algunha opinión a pé de campo. Si hai unha especie de cordón que impide o paso, o acceso ata os xogadores. E ningún informador está a poder entrevistar a ningún xogador de ambos os dous equipos. Bueno, pois quedámonos en esas impresións, teranas en posteriores servicios informativos da Televisión de Galicia. O culmen, o punto e final a este encontro, 5-0, primeira rolda europea do Deportivo na súa historia.